Boa tarde a todos. Xa son as 8 e, polo tanto, vou proceder a ler a orde do día da xuntanza de hoxe. En primeiro lugar, temos que abordar o tema das tuberías e das caras, que están a causar serios problemas. O segundo asunto ten que ver coa cantidade que debe o veciño do cuarto A. E, en terceiro lugar, temos que facer algo en relación á colonia de gatos do veciño do terceiro B, porque hai queixas da veciña do baixo en relación a isto. Remataremos cunha quenda de robos e preguntas. Moito falar das tuberías, pero ninguén di nada das festas no piso das estranxeiras. Pois, señor, se non o puxemos na orde do día é porque é vostede o único que se queixa. A ver se vai ser que esas festas non existen. Este home está todo loco para alimentarse que andamos de festa e somos estudiantes. Por suposto que estudamos. A ver se estamos a falar con xenófobo. Somos estudiantes Erasmus e estamos protegidos polas leis europeas. Non se nos pode discriminar. Pasouse nos incluir na orde do día molestias ocasionadas por este veciño, que sei que pasou o día da Ronoa. Perdón, perdón. Non sei como se me escapou. Non se preocupe, señor, que eu controlo. De toda a obra, se temos aquí unha figura do Real Madrid. Xa era bo cando jugaba na canteira de porteiro. Porteiro? Alguén chamou o porteiro? Pois, xa que o Diego quere falar con vostede e pedirlle un favor. Eu daqui non o vim. Donde sai, amigo? A mos levou un contrato de arrendamento, se quere. Acabo de mudarme, precisaba algún mobles electrodomésticos. Por o meu piso. Ustedes saben onde podo conseguir? Precisamente teño un primo que é propietario dun bazar. Que necesita e que presuposto ten? Uns 2.000 euros. Quería 2 camas, unha mesa e sillas, unha estantería, lavadora sacadora que aquí chove moito e unha nevera. Vai parando. Déxame facer unha chamada. Primo, se che levo un cliente, que me das? Primeiro doche os 2 días e despois un 10%. E se un par... Que queren electrodomésticos? Se un pardiño, doulle os que rescatamos da inundación e douche un 20%. Levo xo máis tarde que agora estou de reunión cos paios. De reunión. Ole, es un primo importante. Dixo que sí, grazas, devoche un. Diso nada, 50 euros e asistios en paz. Podes mandar a calar estes que non me entero de nada. Veña, si, retomamos. Pero como que retomamos? Se coas teimas deste señor aínda non comezamos. O das tuberías e das caras. O primeiro de todo debería ser determinar onde está a orixe de todo. O origen a dígola eu polo meu inodoro, que estoy no bairro, sae de todo, a gente vota polo inodoro de todo, e sen coiteros e tenedores, trapos de cociñas, estropallos, ata o punto de que se inunda a miña terraza. Eu creo que a señora que acaba de falar atropelou o meu gato Puxcas. Por que o sabes? Porque vin o seu cadáver que se arregla. Aparte que cheiras de gato. Es que sí, decir que tamén un gato saiu polo meu inodoro, e aseguramos que eu non matei. Eu sospechoso do programador sempre tan sigiloso. A mí deixádeme de lerias, non me meto con ninguén. Por deféndete, xa que te atacan. Cálate, que non tes a palabra por moroso. Cando vayas a pagar, falas. Pois voume defender, porque eu si sei quen foi o culpable. Iker, máis unha vez, por torpe. A ver, eu só che pedí que mirases por YouTube a receta para facer xeso e como non salió, tirar a mestura polo bate. Se a tua... É a culpa te levo ou vamos a medias? Es que aquí as culpas... Que se é? A ver, é o momento de relaxar o ambiente con caramelo. Queren limar a vista, señor presidente? Por favor, director, que me facen un selfie para subir a TikTok, para que a próxima reunión, ademais de orden do día, facer un reto e subir as redes. E volverse pago amoroso para poder facer fronte aos pagos da María. Cando me A ver, veciño, cando pensa pagar? Cando me pagues ti. Amoroso, ten agarrado ao presidente por... Non me descubres e imos a medias. Diso nada, ti andas a chantaxear o presidente. Eu sei. Mas vostede non ten dereito a descubrilo, que para iso estamos nós, as chismosas. Verdade que sí, rapaz? Que eres tú? Pero ti que faz? Que ti non faz? Sabemos que así hace volta o presidente ao piso da TikTok. E se non nos crees, mírale a marca que anda resoa no seu pescozo. Non pode ser que esta mocosa me robe un crash. Mira, señora, que o gravo e denuncio. Pois se tanto sabedes, seguro que vistes que matou o meu gato Puxcas.
Eu sei no, pero non me podo chivar. Pois non nos temos pelos na lingua. E sabemos que foi. Foi Mohamed, viu que chegou a aceptou a pelota e pois claro. É que se vexo un espelho, teño que dar unha patada. Perdón, muller. É o momento de facer un receso. Denlle un vaso de auga a esta muller que ten que estar fresca para cando saquemos o patio de oficio. En 20 minutos volvemos. Que teño así que me lave o rusto del corpo.